Ola, bo día, son Xosé Ricardo Losada, biógrafo de Faustino Rei Romero, e quero agradecer antes de nada esta oportunidade que me dades de recordar e reivindicar a figura de Faustino Rei Romero con esta pequena charla na que vou intentar explicar cales son as claves para entender a súa complicada pero ao mesmo tempo interesante vida. Antes de nada, quixera explicar o motivo principal, porque creo que pode ser revelador da figura de Faustino ou do meu interés por este poeta rianxeiro. Básicamente, a causa fundamental de que eu me preocupase pola súa vida son dous enigmas que eu levaba oindo en Rianxo durante moitísimo tempo, un relacionado coa súa personalidade e outro relacionado coa súa morte, un relacionado coa súa vida e outro relacionado coa súa morte, algo tamén, un conflito que ten moitísimo interés desde o punto de vista personal e poético de Faustino. Eses dous conflitos eran, ou eses dous enigmas, incluso podería cualificalos desa forma, era por un lado a diferencia tan antagónica que había nas visións sobre Faustino Rei Romero. Por un lado, había unhas persoas que consideraban unha especie de anxo, unha persona enormemente xenerosa, preocupada polos demais e con corazón de ouro. E, por outro lado, había outro tipo de persoas que consideraban prácticamente un degenerado, un sátiro, unha persona sin ningún tipo de valor morais. Entón, esta confluencia, este antagonismo de puntos de vista sempre me motivou e propiciou a que eu iniciase esta biografía e este estudio da figura de Faustino Rei Romero. E, por outro lado, casi como unha historia policíaca, porque no fondo a miña biografía de Faustino, que é unha biografía novelada, intenta de alguna forma, como son todas as biografías, buscar un ámbito, digamos, prácticamente policial, de investigación. Había tamén aí unha dimensión moi na tónica da narrativa actual, máis ou menos comercial, desa morte que aparece ao principio de todas as series ou de todas as películas. Nestes momentos aparecía tamén un conflito enorme ou unha diversidade de pareceres sobre a súa morte. E era unha morte tan complexa e tan enigmática que podía dar pé a pensar que foi un accidente, que foi un suicidio e que foi un asasinato. Como podedes comprender, unha vez que un ten estes dous elementos tan enigmáticos e tan controvertidos sobre unha figura, un veciño, ademais, de Rianxo, e que isto, ademais, estaba, digamos, no ambiente cultural no que eu me movía naquele momento en Rianxo, propiciaron que eu, fundamentalmente, me interesase pola figura de Faustino Rei Romero. É un pouco o que vou intentar explicar nesta charla, non? Por un lado, como é posible que haxa un antagonismo tan grande sobre un crego, sobre un poeta que, ademais, viviu nun ámbito político como é o do franquismo, na que todo era bastante uniforme. E, por outro lado, e en segundo lugar, pois explicar como é posible que unha persona tamén destas características pudese morrer en extrañas circunstancias que dan pé a tres interpretacións tan distintas. Podía empezar contándovos a vida, sería unha forma moi fácil de facelo, pero eu creo que o máis interesante e o máis apropiado será que comece explicándovos directamente, ainda que poida sorprender un pouco, creo que ao final ides a entendelo, explicar cal era realmente a súa ideoloxía, porque unha vez que teñamos a súa ideoloxía, imos a entender ou vai a iluminar dunha forma moi directa o que foi a súa vida e o que foi a súa morte. Entón, esa ideoloxía, digamos, é a que nos vai a permitir, insisto, primeiro, comprender a vida, segundo, comprender a morte, e terceiro, en último termo, que vai a ser a última parte da miña exposición nesta charla, comprender tamén o que é a obra de Faustino Rei Romero, porque todo está intrínsecamente unido, vida, obra e morte. Cal é, entón, esa ideoloxía que eu considero clave para entender a figura de Faustino Rei Romero? En primeiro lugar, quero que explicar o concepto de ideoloxía, no sentido de que eu entendo aquí de unha forma moi simple. Ideoloxía entendo o conxunto de ideas que de alguna forma conforman o proxecto vital dunha persona, ideas de todo tipo, xenéricas, ideas, un conglomerado de ideas, non? Eso que eso que podemos chamar, desde un punto de vista máis técnico, un paradigma vital, que lle sirve un pouco para enfocar todas as accións da súa vida.
con unha particularidade moi importante, que non só a ideoloxía de Faustino Rei Romero é a clave para entender a súa vida, a súa obra e a súa morte, senón que temos que ter en conta, sobre todo e moi fundamentalmente, e é un rasgo que eu creo que no que quero facer fincapé, que Faustino Rei Romero, sobre todo, intentou ser unha persona coherente con esas ideas. É moi habitual que as ideas, a ideoloxía, vayan paralelas ao que é a vida dunha persona, en diferentes ámbitos. No caso de Faustino Rei Romero, e isto é un compromiso moi importante que eu tiven a hora de realizar a biografía, hai un intento, incluso, que podemos acusar de excesivamente rígido, de ser coherente coa súa ideoloxía. Cal é esa ideoloxía? Pois esa ideoloxía é o que podemos chamar o franciscanismo, sí, a figura de Francisco de Asís. Eu estou convencido e creo, vou aportar datos e vou a centrar gran parte do que vai ser a miña charla e a miña exposición, vou a centrar precisamente na demostración de que ese franciscanismo era parte da corrente sanguínea deste crego de Isorna e que determinou toda a súa vida. En que consiste fundamentalmente ese franciscanismo? Eu creo que hai un momento clave na vida de Faustino Rei Romero, cando entra no convento de Herbón con 15 anos, en 1936, en 1936, e aí descubre a figura de Francisco de Asís, e esa figura de Francisco de Asís provoca unha enorme conmoción vital, psicolóxica e de compromiso na súa psicoloxía. De tal forma que a partir dese momento él intenta por todos os medios, con esa coherencia que acabo de decir, a veces excesivamente rígida, seguir dentro das súas posibilidades os pasos de Francisco de Asís. Este é un rasgo, insisto, definitorio, e por eso vou a extenderme un pouco, porque me parece que sin entender ese franciscanismo non entendemos baixo ningún concepto a figura de Faustino, incluso as súas ideas políticas, as súas ideas lingüísticas, a súa forma de relacionarse cos demais en todos os ámbitos, a súa oposición ao capitalismo, por exemplo, debemos entendela sempre desde ese elemento do franciscanismo, cunha particularidade que a mí me parece esencial. Creo que tamén é a causa fundamental da profunda soidade na que viviu Faustino Rei Romero, e creo que tamén é a causa fundamental da profunda soidade na que vive o seu recordo. É un escritor e un poeta e unha persona fundamentalmente hoxe en día creo que esquecida, porque acabou en terra de ninguén, acabou sin estar coa posibilidade de ser defendido por un grupo político, por un grupo cultural, por un grupo religioso, por ningún grupo de ningún tipo, optou por unha opción claramente individualista, e iso acabou no convertendo, insisto, tanto na súa vida como no seu recordo, nunha persona moi esquecida e pouco valorada. Vou a falar entón, máis que falar teóricamente do franciscanismo, ou máis que falar teóricamente da reflexión filosófico-teolóxica que Faustino Rei Romero pudo facer do franciscanismo, vou intentar revelarvos algunhas claves persoais, comparativas, da personalidade de Faustino en relación á personalidade de Francisco. Eu, cando estaba estudiando a figura de Faustino Rei Romero, faltábame unha clave, por eso que vos decía antes, por esos antagonismos, esa conduta tan extravagante, tan extemporánea, tan intempestiva, que non era capaz de explicar. En un momento determinado da investigación, eu empecé a ver a importancia que tiña a figura de Francisco de Asís en Faustino Rei Romero, pero nunca pensei que pudera chegar realmente hasta ese límite, ata que profundei nesa figura, na figura de Francisco, e empecé a ler biografías de Francisco de Asís. Recordo unha que me gustara moito de Chesterton, e foi absolutamente unha revelación, foi como se unha luz iluminase toda a vida de Faustino Rei Romero. Cada cousa que lía de Francisco de Asís, tanto a nivel personal, como a nivel social, como a nivel religioso, como a nivel político, no bo sentido da palabra, como a nivel lingüístico, todo encaixaba a perfección no que era a vida de Francisco de Asís. Detalles que agora vos vou a revelar, porque, insisto, considero que esta é a esencia fundamental da figura de Faustino, para ben e para mal. Despois, na conclusión, direi vos porque considero para ben e para mal.
A nivel personal, por exemplo, Faustino utilizaba con frecuencia, en vez de saludar dicindo querido ou queridísimo, decía caro e carísimo, un trazo típico de Francisco de Asís. Gustabanlle moitísimo e alá onde ia sempre estaba moi preocupado polos beléns, que foi, digamos, unha creación de Francisco de Asís. Intentaba sempre que eses beléns tiveran, ademais, etiquetas con poemas en galego, algo que non conseguía prácticamente nunca, pero esa devoción polos beléns, a devoción pola Virxe María, que aparece nos poemas, aparece nos seus sermóns, aparece constantemente, tamén propia de Francisco de Asís. Os gregos naquela época ian normalmente, desplazábanse normalmente a cabalo. El optou polo burro tamén como unha decisión claramente franciscana. Tivo unha revelación, esa revelación que vos acabo de decir no convento de Arbón, como Francisco de Asís tivo unha revelación cun crucifixo que lle fixo cambiar toda a súa vida dunha vida acomodada, aristocrática, a unha vida entregada á pobreza, á humildade, etc. Tuvo un conflito moi importante co pai, o mesmo conflito probablemente que tivo Francisco de Asís co seu pai, que quería evidentemente que seguise sendo un aristócrata, que non renunciase aos seus bens, á súa herdanza, e que non se dedicase á humildade. O pai de Faustino Rei Romero quería que fose crego, é certo que quería que fose crego, pero Faustino Rei Romero, unha vez que entra no convento de Arbón, a súa única ansia, o seu único objetivo vital era ser franciscano. De feito, ele quería irse a México, a Querétaro, concretamente, onde está unha das grandes sedes do franciscanismo internacional, pero o pai convenceuno presionouno para que ele acabase sendo crego por razóns evidentemente pragmáticas. Un franciscano, unha persona, dito dunha forma clara, que morre sen nada, e un crego era unha persona que tiña moita influencia naquela época, estamos a falar do franquismo, e que para máis tiña bens. A nivel psicolóxico, pois hai tamén moitísimos hábitos, pois a sinxeleza, a humildade, e chamarse a si mesmo pequerrechiño, que era algo tamén que utilizaba moito Francisco de Asís, a austeridade, sempre ca mesma sotana, sempre cos zapatos rachados, que se lle notaba cando facía xenoflexión na misa, e algo que lle provocaba unha enorme irritación á irmá coa que vivía. A inocencia, a alegría, ese neno, ese humor co que sempre viviu toda a súa vida, non? Eu sempre digo, e digo a veces aos meus alumnos, que ainda que eu teño moitos anos, non perdín evidentemente ese neno que fun. En min segue vivindo aquel neno que fun, o adulto, o adolescente, siguen vivos en min. A madurez consiste, por desgraza, non? Por desgraza, a madurez consiste en controlar a ese neno que temos. Eu creo que un dos problemas que tivo Faustino Rei Romero foi precisamente iso, non? Que foi un neno toda a súa vida de alguna forma, e non foi quen de controlar a ese neno, un hábito, algo ademais que entra dentro do que é o espírito de Francisco, a nenez, a inocencia, o humor, a alegría, a provocación gratuita, pueril incluso, e eses elementos están moi dentro da personalidade de Faustino Rei Romero. Sociais, un compromiso social evidente. Eu falei con 30, 40, 50 personas de todo tipo e condición, intelectuais, personas de estudios medios, estudios baixos. Falei con personas de clase alta, clase media e clase baixa, e todos, sobre todo os fiéis, tiñan un recordo extraordinario de Faustino, sobre todo polo seu compromiso cos pobres, polo seu compromiso, pola súa compaixón, pola súa preocupación polos problemas sociais, por sair un pouco do púlpito e baixar a enlodarse, non? A estar dentro do barro do que eran os fiéis e do que eran as parroquias. Imaginadevos, pois, na posguerra, nos anos 50, en España. Relixiosos, o sentido que aparece moi claramente na poesía de Faustino Rei Romero, ese sentido de que canto máis sufro, máis cristián son e máis cerca estou de Deus. A vida de Faustino, despois direi algo sobre iso, foi unha vida tremendamente sufrida, nótase moito ademais na súa poesía, pero nunca, a pesar de que todos os amigos e compañeiros lle recomendaban que deixase a sotana, porque non o vían como un crego habitual, víano como unha persona que estaba moi forzada dentro da iglesia, mal entendían a Faustino Rei Romero. El nunca pensou, en ningún momento pensou en deixar a iglesia. Precisamente ese sufrimento, como compromiso polos pobres e como intento de renovar espiritualmente unha iglesia que estaba completamente anquilosada naqueles tempos, foi unha das razóns fundamentais da súa vida, e que algo tamén que
que lle pasou a Francisco, non? Con todos os problemas físicos, incluso acabou cego, e ese sufrimento facía estar moito máis cerca de Deus. Convertir os sermóns que eran sermóns dos gregos que naquel momento que eran ameazas constantes co inferno, convertelos en cantos, en alegrías, en poemas, en conversas, non en púlpitos, non falar desde o alto cara ao baixo, sino todo o contrario, intentar non dirixirse aos fieis como era obligatorio naquela época de costas falando en latín, sino de frente, mirando os ollos e falando en galego, idioma que esas persoas podían entender e falaban a cotío, un trazo tamén claramente franciscano, ou polo menos de Francisco de Asís. Podía seguir tamén con máis literarios, por exemplo, non? Toda a poesía de Faustino Rei Romero, toda a poesía de Faustino Rei Romero é un canto á natureza, un canto ás criaturas de Deus, pero un canto, e isto xa o diremos despois, un canto que tamén engade elementos que non son únicamente franciscanos, sino que son elementos propios tamén do existencialismo, pero están aí o merlo, está o sapo, están todas as criaturas, Faustino Rei Romero as canta sempre cunha gran alegría, aínda que por desgraza el non tiña a capacidade nin a fortaleza de Francisco de Asís, e xa desde o principio, e isto faremos despois algunha referencia, xa na súa poesía desde o principio, porque ele optou por unha vida tremendamente arriscada desde o punto de vista psicolóxico, xa desde o principio, esa angustia existencial, incluso cando fala dos sapos, ou incluso cando fala das criaturas máis nobles e máis pequenas, aparece sempre esa angustia existencial, porque desde o principio foi consciente que ese camiño franciscano que intentaba adoptar nas parroquias franquistas da posguerra era prácticamente un camiño autodestructivo e suicidio, e iso foi consciente, e hai cartas que o testemunhan, foi consciente desde o principio. Iso indica tamén moi claramente o que é un elemento fundamental da personalidade e da fortaleza psicolóxica deste grego. Económicos, tamén podíamos decir, todo o que digamos a teoría económica de Faustino Rei Romero é tamén moi curiosa, non? E é claramente franciscana, ele era unha persona que todo o que tiña o daba absolutamente aos pobres, pero como correspondencia, unha vez que non tiña nada, el críase de alguna forma merecedor de que os que tiñan cartos os redistribuísen dito dunha forma clara a él. Quero decir que si él, por exemplo, era habitual que él lle dera todo o que tiña aos pobres, pero, sin embargo, cando despois iba a tomar uns viños, él prácticamente non pagaba nunca, o cal lle creaba fama de gorrón, cando non era para nada así. Hai unha frase de Elder Cámara que a mí me gusta moito, que di que ninguén é tan rico que non poida recibir, e ninguén é tan pobre que non poida dar. Sí, o mellor eres pobre para non dar económicamente, pero eres pobre, eres moi rico sendo pobre para dar emocionalmente, non? Entón, esa frase era un pouco que é unha frase tamén moi franciscana, era unha frase que Faustino Rei Romero intentaba constantemente levar á práctica, e iso creaba, evidentemente, moitísimas tensións, moitísimos conflitos, porque, aparte, el, outro rasgo típicamente franciscano, nunca se xustificaba. É un trazo da fortaleza franciscana, nunca explicaba por que o facía, ni nunca decía cal era a súa justificación teórica. Entón, iso creaba, claro, o que vos decía antes, creaba unha tensión, un paradoxo, é un home que non ten valores, é un home que, bueno, un degenerado, pero eu creo que, no fondo, esta explicación franciscana é clave para entender que iso non era así. E despois dúas fundamentais, que eu creo que son dous trazos que o definen moi claramente e que o sitúan tamén na actualidade e que deberían ser de obligado recoñecemento, que son os trazos políticos, no bo sentido da palabra, en este caso, pois, o franciscanismo é evidentemente un intento de recuperación do que é a mensaxe original de Cristo, a mensaxe dos evanxeos, e esa mensaxe eu atrévome sempre a cifrala no lema da Revolución Francesa, evidentemente cunha justificación completamente distinta, cun componente completamente distinto, pero eu atrévome a reivindicar como liberdade, igualdade e fraternidade. Eu creo que eses tres elementos están moi claramente no inicio do evanxeo e na figura de Cristo. E eses tres elementos son os elementos que intenta recuperar Francisco de Asís no século XIII, e son os elementos que Faustino Rei Romero pois intenta de alguna forma levar a cabo tamén na posguerra española e durante toda a súa vida. Por tanto, é evidente que con esos tres factores ideolóxicos un non pode estar ni moito menos a favor do que unha dictadura.
E Faustino Rei Romero estaba en contra, evidentemente, era un antifranquista declarado, pero non un antifranquista, era un antifranquista, un crego antifranquista que todo o mundo, en todas as vilas nas que estivo, sabía que era antifranquista, porque non se dedicaba, evidentemente, naquela época a poñer pancartas contra Franco, pero que sí se dedicaba a criticalo nas conversas que tiñan entre os amigos, ou, por exemplo, a escribir décimas, sí, ou pequenos escritos satíricos contra os caciques de case todas as vilas nas que estivo, e diso tamén hai constancia escrita, e despois creo que me dará tempo a ler algunha delas. Antifranquismo, antidictaduras, un elemento tamén fundamental na figura de Faustino, que eu creo que, sendo grego naquelas circunstancias, xa só por iso merecería un recoñecemento especial. E, por último, lingüísticas, o galeguismo. Francisco de Asís era partidario de falar ao povo na lingua que entendían claramente os ollos. E desde o primeiro momento, é curioso, non? Porque xa cando vai ao seminario maior de Ourense nos anos 40, xa ali ten problemas polo galego. Xa ali ele está de bibliotecario e xa pasa libros clandestinos, de forma clandestina, porque están prohibidos, de Curros Enríquez, incluso chega a dar unha charla en Salamanca sobre a figura de Curros Enríquez e sobre un libro de Curros Enríquez que naquele momento está prohibido pola Iglesia. Hai un compromiso total co galeguismo, co galego e co idioma desde o principio, insisto, en unhas circunstancias terribles e moi duras, porque incluso o sancionaban dentro do seminario, como é lóxico naquela época, pois o galego estaba terminantemente prohibido. E por último, e é un aspecto que a mí me dá medo tratar como parte da súa ideoloxía, pero desde logo, aínda que me dá medo, non podo evitalo, porque a parte fundamental, incluso, eu diría, da súa biografía, que son as continuas extravagancias que fixo ao longo da súa vida. E digo que son moi importantes desde o punto de vista ideolóxico e que me dá medo fundamentalmente porque unha das cousas que a mí máis me molestou na miña investigación de Faustino Rei Romero foi que, basicamente, con aquelas persoas que o coñeceron, e que o coñeceron incluso moito, cando preguntabas por Faustino Rei Romero, basicamente o único que quedaban eran anécdotas curiosas, anécdotas simpáticas, como se ao final el fose únicamente un cúmulo de anécdotas, non? Eu creo que aquí hai esa incomprensión razonable e lóxica, porque ninguén entendía, evidentemente, ninguén entendía cal era a justificación última, a legitimación última desas extravagancias. Esas extravagancias son, outra vez, evidentemente, extravagancias que teñen detrás unha legitimación. Esteamos de acordo, non esteamos de acordo con ela, a nivel estratégico hai evidentemente aí un debate. Eu aquí estou simplemente intentando describir o que é a personalidade dun crego, non estou intentando valoralo, non sei se dá a impresión contraria, pero desde logo a miña impresión neste momento é únicamente describir e legitimar ou intentar buscar unha legitimación desa actuación. Extravagancias de todo tipo. Foi moi curiosa, por exemplo, a mí pareceme extraordinaria, incluso novelesca, non? Quedei moi sorprendido. Eu sabía que Faustino Rei Romero, como podedes imaginar, polo que te estou dicindo, foi unha persona castigada pola Iglesia. Sí, estivo castigada, ademais, moi duramente. En un momento determinado, el foi chamado a capítulo polo bispo e tivo unha entrevista co bispo. E por primeira vez na súa vida, el nunca sacou a sotana, un símbolo clarísimo de que el nunca pensou renunciar á Iglesia, incluso xa nas épocas en que sacar a sotana aos gregos empezaba a estar máis permitido, ni siquiera despois tampouco en Argentina, e a esa reunión co bispo, na que o bispo vai a chamar a capítulo, por primeira vez na súa vida, eu creo que por única, polo menos que me conste, saca a sotana. Era un feito que a mí me sorprendeu moitísimo, non? Tiña clarísimo que tiña que ser un feito simbólico. E, curiosamente, para min foi outra desas revelacións ou desas achegas fascinantes que atopei nesta investigación. Descubrín que cando o bispo chamou a capítulo a Francisco de Asís o que fai, o bispo chamaba precisamente para reconducido, para que volvera a recuperar os seus bens. O que fai Francisco de Asís para demostrarle que iso é completamente imposible é aparecer espido diante do bispo. Eu teño claro, e isto evidentemente é unha suposición miña, pero eu teño claro que, por todo o que vos estou dicindo, Faustino Rei Romero saca a sotana un pouco para espirse diante do crego, diante do bispo, como unha demostración visual, simbólica do que ele representaba e de cal era a súa resposta real aos requerimentos do bispo.
Non dixo absolutamente nada máis, outro rasgo claramente franciscano, que a obediencia de vida, non dixo nada máis, todo o mundo agardaba que discutise co bispo, que incluso lle chegase a dicir palabras fortes, pero noutro trazo claramente franciscano, o que fai Faustino Rei Romero é asumir o castigo e vaise recluído ao convento de Herbón. Perdón, ao convento do Carmen en Padrón. Outro elemento tamén moi importante dentro do que son as extravagancias é o tema do sexo. Sí, Faustino Rei Romero estivo toda a vida rodeado de rumores sobre que tiña amores, que incluso que estivo compartindo a súa vida como muller, que incluso chegou a ter un fillo. El mesmo se gababa, é dicir, tampouco extraña que houbera eses rumores, porque era moi habitual que ele escribise cartas ás mozas cando estaba tomando viños cos amigos, que incluso lle dicise: mira, esta carta para a túa cuñada, e eran cartas de amor que él realmente escribía. Gabábase incluso de ter relacións sexuais no tren cando ían a Madrid. Evidentemente aquí temos, hai persoas que siguen pensando que si tivo relacións sexuais, hai persoas que siguen pensando que non tivo. Esta é unha polémica que está viva e que, bueno, eu como a solucionei foi dunha forma fácil. A min pareceume que unha persona con estas características que vos estou dicindo, pareceume que ese exhibicionismo non podía ser o típico exhibicionista dun macho que se gaba de ter relacións sexuais con moitas mulleres. Eu sigo pensando e creo que detrás dese exhibicionismo había tamén outro elemento claro do franciscanismo, e que o que ele intentaba era facer unha crítica a dous elementos da Iglesia Católica que non o convencían, que era o celibato, por un lado o celibato e por outro lado a castidade, que son ademais dúas normas da Iglesia Católica, pero que nin siquiera son dogmas, e que ele consideraba que debían ser criticados. Como criticados? Evidentemente non era posible un debate racional, nin un debate reflexivo sobre eso. Entón esta, digamos, que a estrategia que utiliza Faustino Rei Romero entre a ironía, o humor, a provocación, para que un tema co que ele non estaba de acordo seguise de alguna forma vivo. Xa digo, podemos discutir ou non discutir sobre as estrategias, se son válidas ou non válidas. Aquí non é este momento agora de entrar nesa disquisición. O que a mí me gusta, e insisto, por eso comentaba ao principio, recalcar, primeiro, a ideoloxía franciscana, ata que punto chega esa ideoloxía, e, por outro lado, a coherencia, incluso a coherencia ríxida, como decía ao principio, que ten este franciscanismo na conduta cotiá de Faustino Rei Romero. Bueno, e por último, tamén comentar que, porque é moi importante tamén dentro do franciscanismo, que ele sempre se moveu nos ambientes, digamos, bohemios, alternativos, dentro do que se pode chamar bohemios e alternativos dentro do franquismo. Temos que contextualizar, evidentemente, eses termos, e, sobre todo, en aqueles ambientes das persoas que dentro das filas estaban peor consideradas desde o punto de vista estético, incluso porque tiñan algún tipo de malformación, algún tipo de discapacidade. Estas persoas que se converten, entre aspas, nos tontos da vila, as persoas que todo o mundo desprecia, as persoas das que todo o mundo se rí. El sempre se comprometeu moito con ese tipo de persoas e sempre tivo unha relación. Hai todo un elenco de personaxes extraordinarios e moi curiosos dese tipo, cos que el tiña unha relación, non unha relación compasiva, é dicir, non se acercaba a eles de forma compasiva, sino que se acercaban a eles de igual a igual, e tiña con eles un trato de igual a igual. Outro trazo evidentemente franciscano, e o que provocaba evidentemente a hilaridade de todos os veciños, e facía que a súa figura estivese casi sempre moi mal contemplada. Respecto aos bohemios e intelectuais, tamén hai algunhas anécdotas curiosas. Por exemplo, que el pasaba noites enteiras debaixo da ponte por exemplo, de Catoira nos anos, de Catoira non, pasaba debaixo da ponte non, ao lado das torres, ao lado das torres do oeste, en Catoira, pasaba aí noites enteiras con algúns amigos mirando as estrelas, reflexionando, e cando se levantaba pola mañán iba directamente a dar misa, con todo o que isto pode tamén supoñer de cara á súa reputación.
E por último, tamén neste ámbito, creo que tamén é algo, porque ademais precisamente polo que é máis recordado, é curioso, polo que é máis recordado Faustino Rei Romero, ainda que moita xente, nin siquiera en Catoira o sabe. Faustino Rei Romero creou no ano 61, cando estaba en Catoira, pois creou unha asociación cultural que é o Ateneo do Ullán, con estes personaxes así bohemios, intelectuais, bueno, que tiñan algún tipo de inquietudes diferentes das económicas naquela época, e creou a idea da Romaría Vikinga de Catoira, é unha idea de Faustino Rei Romero, que polo menos, mira, tamén aínda que podemos debater sobre si a súa vida tivo repercusións ou non tivo repercusións prácticas, se foi demasiado idealista, bueno, polo menos aí temos un elemento que desde o punto de vista turístico que agora importa tanto e desde o punto de vista económico que agora importa tanto, pois foi unha idea que ao final se acabou convertendo en moi importante para Catoira e para toda a bisbarra. Unha vez visto isto, que xa como vedes, digamos, o centro e o cerne de toda a miña exposición, imos a ver, se queredes, moi rapidamente o que é a súa vida e o que é a súa morte, para que vexedes que era necesario facer este longo preámbulo ideolóxico franciscano para que entendades un pouco a súa vida. Faustino Rei Romero, como dixen antes, nace en 1921 en Isorna. Nace en 1921 en Isorna, ten unha infancia feliz, de feito é curioso porque Faustino, Faustus, non en latín significa feliz, e daba a impresión de que ese nome debería condenalo, debería determinalo a ser unha persona feliz, e polo contrario acabou sendo unha persona tremendamente infeliz. É un neno feliz, vive en Isorna, rodeado, gustanlle moitos libros, os pais ven xa moi rapidamente que é unha persoa, que é un neno que non vai ser un neno labrego, que non vai a ser un neno traballador, é un neno que ten moitísima imaginación, gustanlle moito as lendas, gustanlle moito ir a misa e ler a Biblia. Todo ese tipo de elementos van conformando para que os pais xa o determinen rapidamente a ser grego. E toda a súa vida, a partir dese momento, é unha vida dedicada desde os 15 anos, no ano 1936, cando comeza a Guerra Civil en España, entra no convento de Arbón, no convento franciscano de Arbón, en Padrón, aí fai o bacharelato, despois fai en Santiago un ano, termina o bacharelato en Santiago un ano, e curiosamente, en vez de facer a carreira eclesiástica en Santiago, vai ao Seminario Maior de Ourense. Eu non teño ninguna seguridade do que vou decir agora, pero en función da súa vida e tendo en conta que esa revelación franciscana xa foi no convento de Arbón, eu creo que aí inicia xa un proceso de problemas cas autoridades eclesiásticas. Entón, a partir deste momento, Faustino Rei Romero vai a ser sempre recomendado, reconducido, reorientado, intentando que modifique a súa actitude, algo que non van a conseguir, porque ademais o seu carácter, tanto desde o punto de vista ideolóxico como desde o punto de vista psicolóxico, é un carácter de, canto máis lle dis, máis de reafirmarse nas súas conviccións. E a partir dese momento, esa presión da Iglesia o que fai é reafirmalo todavía máis, e son continuos os problemas que ten a Iglesia. Primeiro, mandan ao seminario de Ourense, en Ourense teria que facer os 7 anos, os 3 de filosofía e os 4 de teoloxía, fai 3 de filosofía e o primeiro de teoloxía, e rapidamente xa o mandan para Tui. Tamén é lóxico, e aí Vítor Campio foi testemunha desta situación, porque foi amigo del nestas circunstancias, mándano por problemas, por todo o que facía dentro do seminario, de todo o que dixen antes, mándano para o seminario de Tui, en Tui remata a teoloxía, vai a traballar, sempre traballou como sacerdote, ordénase en 1949 e sempre traballou como sacerdote na provincia de Pontevedra, fundamentalmente no Baixo Miño, en Tomiño e en Tui. Vai traballar como sacerdote e ao pouco tempo de traballar como sacerdote, ele elimina, por exemplo, o primeiro que fai é eliminar a misa das poxas, na que os gregos recaudaban cartos a conta dos grelos, das galiñas, dos ovos que traían os fieis, elimina rapidamente a misa das poxas, co cal os gregos acaban chamándolle comunista nos anos 40, nos anos 50, e pouco despois de que empece a traballar como grego, mandan 2 anos a completar os estudos de teoloxía a Salamanca. Aí é onde dá a conferencia de Curros Enríquez, que tamén crea moitísima polémica, segue sendo Faustino,
é dicir, non cambia absolutamente nada, todo o contrario, reafírmanse. Un ano ou ano e medio despois, non recordo agora con precisión, volven a recomendarlle unha viaxe como capelán no famoso transatlántico Santa María, como capelán da inmigración no transatlántico Santa María, vai a Venezuela e a Cuba para que reflexione, para que siga reflexionando, volve, o primeiro que fai é ir a homenaxe en Padrón a Ramón Cabanillas, insiste, xa finalmente, xa cando hai ese problema teóricamente da muller, chámano a capítulo, condénano, déixanos sin parroquias, algo tremendamente duro para él, empeza aí un proceso tremendo de deterioro físico e psicolóxico, está no convento do Carmen en Padrón un mes confinado. Iso non é o peor é que a continuación, en vez de volver ás súas parroquias, mándano á súa casa de Isorna, nunhas circunstancias terribles na que toda a parroquia sabe cal é a condena, e ali vive probablemente os peores anos da súa vida, porque nota unha certa hostilidade no ambiente, ten problemas na familia, como é lóxico, ten problemas cos veciños, acabase convertendo nunha especie de anecdotario, e iso crea unha tensión interna tremenda. E se xa a cousa non era pouca, se xa non era pouca iso, o pouco tempo noméano retóricamente, evidentemente, director de exercicios espirituais dunha casa diocesana de Tui, que o que significa realmente que pasa prácticamente 3 anos, 4 anos sin sair, prácticamente sen ver a luz do día, completamente amargado e completamente castigado. Levaba 7 anos pedindo pasaporte para irse a Argentina. En 1966 concédenlle definitivamente ese pasaporte, vaise a Argentina coa desgraza, porque parece que naceu para a desgraza, non para Faustus, para a felicidade, de que ese mesmo ano hai un golpe militar en Argentina, e sae da ditadura de Franco en España e chega a Argentina con outra dictadura, e para máis destínanos a parroquia, unha das parroquias máis importantes da cristiandade naquel momento, a parroquia da Valvanera, en Bos Aires, e ali atópase con cregos tremendamente conservadores, ultraconservadores. El sigue sendo faustino e, polo tanto, a súa vida tamén ali é tremendamente conflictiva, ata que acaba morrendo un día de decembro de 1971, hai agora 50 anos, nas condicións que vos decía antes, tremendamente difíciles. Por que, entón, é posible un accidente? É posible un accidente. Eran as 3 da mañán, el viña dunha cea de fin de ano no centro galego de Bos Aires, que estaba a 500 metros, bebera algo, tiña que entrar na casa, parece ser que para coller a chave tiña que subirse a unha varanda, esa varanda daba a un patio nunha 4ª planta. Entón, pudo haber un accidente? Sí, pudo haber un accidente, é a versión oficial, por suposto, e hai algúns veciños e persoas que coñeceron naquel momento que apostan por esa opción. Ele apareceu tirado no patio ás 5 da mañán, ademais unha noite de chuvia tremenda, nunhas condicións penosas, fracturados, estuvo ali 2 horas baixo a chuvia completamente só e abandonado, algo que xa el predeciu, ademais, en moitos dos seus poemas. É posible un suicidio? Bueno, hai moita xente que xa nos anos 60 aventuraban que se acabaría suicidando. Parece un pouco contradictorio, non? É dicir, como unha persona cristiana tan fiel franciscano, pois o suicidio parece unha opción así un pouco demasiado arriscada. Pero bueno, tamén está claro que a veces a emotividade está por riba da ideoloxía e en determinadas circunstancias, pois calquera persona pode chegar a esa conclusión. O que sí é certo é que a partir dos anos 60 entrou nun proceso autodestructivo que en calquera persona, desde logo, podría acabar dando un suicidio. E por que o asesinato tamén é posible? Pois, polas circunstancias, era unha ditadura militar, a parroquia era ultraconservadora, e, por último, el criticaba a Franco públicamente, criticaba a ditadura públicamente, incluso tiña algunha foto disfrazado de montonero, naquelas circunstancias que circulaba polos círculos da emigración galega en Bos Aires, nas que el se movía, fundamentalmente nos grupos republicanos e galeguistas. Hai persoas que estiveron con ele ese mesmo día que morreu, que sosteñen e que non hai ninguna dúbida de que foi asesinado. Ademais, dinme que 2 anos antes morrera tamén un crego
un crego nesa mesma parroquia, nunhas circunstancias moi similares, e que era un crego tamén, ademais, progresista. Unha vez que entendemos xa un pouco a vida e a morte en relación a súa ideoloxía, a ese franciscanismo, só me queda, para rematar, lervos, porque me parece un pouco triste falar de Faustino Rei Romero e dun poeta sen ler algúns dos seus poemas. Entón, prácticamente, vou vos a ler algúns poemas do seu libro máis importante. Ele escribiu 6 libros de poesía en castelán e en galego, e despois escribiu teoloxía, sí, fundamentalmente un libro que se chama Teoría General de la Existencia, pero é coñecido fundamentalmente por un libro que se titula Escolanía de Merlos, que a él lle doeu moito ter que autoeditar, porque quería publicalo en Galaxia e non dou conseguido publicalo en Galaxia, e que é, digamos, o referente poético de Faustino Rei Romero. É un libro que, ademais, a mí ao principio, a primeira vez que o lín, pois deixoume así un pouco descontento, incluso decepcionado, pero cando volvín despois a lelo con tempo, e me dei conta, sobre todo, de que non fala de Merlos, e que eses Merlos son Faustino Rei Romero, e evidentemente que se está dirixindo a él como a eles, como un alter ego. Para mí enganaron, en que son sonetos e a nivel poético, bueno, pois poden gustar máis ou menos. Eu creo que a nivel vital, como experiencia vital autobiográfica, son moi importantes. Entón, vou vos a ler, se vos parece, 4 deses poemas nos que se ve claramente cal é o estado anímico de Faustino Rei Romero e como é capaz, dunha forma traxicómica, que é un elemento que a mí me gusta moito da personalidade de Faustino Rei Romero, que era tamén moi típico da personalidade de Francisco. Ese elemento traxicómico aparece prácticamente en casi todos os poemas. Vou ler, bueno, 4 poemas e con isto xa remato a miña exposición. O Merlo novo. Tanta paixón e tanta melodía tiñas nas túas veas apreixada, que unha paixón a outra paixón sumada no breve corpo teu xa non cabía. Polos teus osos doce lume ardía como a un coxegante lavarada, que en espacio tan curto atafegada para o ar polo bico che fuxía. Como a ouromiño que xentil rebenta cando o rayo do sol o beixa e quenta o asomar garimoso polo oriente. Así tú, feitizado pola aurora, o sentir que chegaba a túa hora, empezache a cantar sinxelamente. O Merlo canta porque sí. Sin agardar polo traballo esmola, non debe o artista ser intereseiro, igual o bulso cheo que o baldeiro, o teu canto lle ofreces dende a pola. De regalo das tú, como a raiola, o pai sol nos dá a todos, dadiveiro, porque non é somente o diñeiro o que a existencia os homes nos consola. Ao final do teu canto, de regalo, el Señor brindarache coa dozura dunhas uvas, duns figos ou cereixas. Eu de sorte tan boa xa non falo, pois dun intre pequeno de ventura tornarei outra vez as miñas queixas. O Merlo Larpeiro, que probablemente é o seu poema máis famoso. Mais que Merlo cantor, eres larpeiro. Se che ofendo, disculpa o que che digo. Nomearche a cereixa, a uva, o figo, auga debe facerche no peteiro. Esa sona que tes de lambisqueiro xa non é nova, que che ven de antigo, porque dunha figueira es máis amigo que da pola lustrosa dun loureiro. E o teu gozo meirán de andar desmorga, pois sabes que o que ten baldeira andorga élle imposible ter o ánimo ergueito. Anque o teu proceder eu non comparto, cando vexo que tes o buche farto que che faga, desexo bo proveito. E por último, un dos poemas que a mí me parece máis fermoso, porque indica claramente o mal que se sentía él dentro dunha iglesia católica anquilosada, titúlase moi significativamente O Merlo esculpido nun retablo barroco. Quen che trocou a pluma eiquí dourada pola outra que é a túa verdadeira? Por que o teu bico a musical escada deixou por ese acio que peteira? Tes a figura eiquí transfigurada. Por que non ergues o voo da madeira e fuxidío vas buscar pousada a verde pola dunha cereixeira? Que é natural que tú, como paxaro, no ambiente en que estás, sintas de garo do sol, do aire ceibe e do follaxe.
ou é que, para o cantar dar comenzo, da noite agarda sombras e silenzo e a que torne a ser negro o teu plumaxe. Finalmente, quixera facer unha pequena reflexión, porque me gustaría decir que, a pesar de estar falando de un crego prácticamente que intentou vivir unha vida medieval, unha vida entregada aos demais, o crego, poeta, teólogo, unha persona que en principio incluso a nivel de imaxe pode parecer unha persona tremendamente anticuada, para min é unha persona dunha enorme actualidade e que pode ser traballado desde moitos puntos de vista. Desde o punto de vista pois da relación das dictaduras cas persoas, desde o punto de vista do galeguismo, do nacionalismo e desde o punto de vista da actualidade tamén do Papa Francisco, que se chama Francisco por algo e que intenta renovar dentro das enormes dificultades coas que se atopa a Igrexa no mesmo sentido en que Faustino intentou levar a cabo na súa vida. Quero dicirte tamén que intentei nesta exposición, non sei a impresión que dei, facer únicamente unha descripción da figura de Faustino e non un xuicio valorativo. Farei agora un xuicio valorativo finalmente para que sirva tamén de reflexión. E é en relación a unha frase que a mí me gusta moito e que di ter razón é fácil, solucionar problemas é difícil. Eu creo que esa é a gran pregunta que nos plantexamos todos sobre a figura de Faustino Rei Romero. Tiña razón, eu creo que ninguén pode decir, ou creo que ninguén, vamos, é a miña impresión, que ninguén pode decir que naquilo, na súa ideoloxía, na súa forma de pensar, era unha persona que tiña evidentemente razón. Outra cousa é se a súa forma de vivir foi a mellor estrategia para conseguir ter razón ou se iso ao final se quedou nunha reivindicación pueril. E iso tamén conecta pois moito cos tempos que estamos na actualidade en canto ás estrategias que se deben seguir a nivel político, non? Esa diferencia entre, ou esa confrontación entre unha visión individualista da vida e unha visión, digamos, máis organicista ou máis social. Bueno, e hasta aquí a miña intervención. Moitas grazas a todos.